Entonces, tal como xa, tal como se lle comunicou na orden do día, o presidente podía suspender, se opta por non suspender, polo tanto, o presidente ten a palabra para dar resposta. Moitas grazas, señor presidente. Moitas grazas aos portavoces dos grupos. Señorías, vou intentar respostar as cuestións que se plantexan, sobre todo as que plantexa o BNG e o Partido Socialista, porque lamentablemente o que plantexa Marea se contesta por sí só. Non sería capaz... Non sería capaz de contestar a un discurso tan fraternal e amable como que dirixe unha das persoas que neste momento é o portavoz de En Marea. Señora Pontón, di que os cataláns lles falta democracia, que votan de menos a democracia. Será porque levan décadas gobernadas polos nacionalistas. Porque, dende logo, non me explico como a un pobo lle falta democracia cando nin siquiera son capaces de finalizar as legislaturas. Pero, en fin, tamén dixo cousas sorprendentes hacia o noso país. Porque dixo que en Galicia a maioría da xente era de dereita extrema. Ese é un insulto importante. Os galegos non o vamos a ter en conta. Pero decir que o presidente da Xunta é de dereita extrema, que o grupo que o apoia de dereita extrema e resulta que teñen case o 48% de votos, é dicir que case a metade dos galegos somos de dereita extrema. Non o vamos a ter en conta, señora Pontón, porque vostedes só representa o 8% dos galegos. E, en consecuencia, o 8% dos galegos non son quen de calificar a maioría dos galegos. Mire, señoría... Falou vostede de que en Cataluña se practicara violencia de Estado. Un respeto polos funcionarios da Guardia Civil e da Policía Nacional. Un respeto polos funcionarios da Guardia Civil e da Policía Nacional. Non son delincuentes nin activan a violencia cumplindo as órdenes judiciais. Creo que os galegos que están ali non merecen ese calificativo, nin os galegos, nin o resto. Porque, como decía onte un socialista, esos guardias civis e esos policías nacionais somos nosotros. Son os que están custodiando a Cámara para que vostede pode decir o que lle pete. Son os que están custodiando as institucións galegas para que o autogoverno quede garantido. Son os que están mantendo os dereitos dos deputados para decir, baixo a inviolabilidade parlamentaria, calquer tipo de insulto e descalificación a outra persona. En definitiva, chamarlle delincuentes a Guardia Civil e a Policía creo que non debe de constar no Diario de Sesións, porque a violencia de Estado nun Estado democrático, señorías, non se pode imputar aqueles que cumpren as leis e aqueles que executan as sentencias judiciais. Mire, señoría, levo escoitando a vostede, con todo o respeto que eu digo, levo escoitando durante bastante tempo. Dixen que eu non viña a falar aquí de Galicia, que falei de outras cousas. Falou vostede da amnistía fiscal. Supoño que se referiría a do PP, a do PSOE, que vostedes apoiaban, non. Falou da reforma laboral. Non sei se se refería vostede a do señor Macron ou do señor Rajoy. Falou vostede de distintas consideracións de difamar aos políticos cataláns. Simplemente por decir que non acepto que os cataláns diga que España nos rouba porque en consecuencia os galegos roubamos, eso lle parece a vostede que é difamar os políticos cataláns ou é defender os ciudadanos de Galicia. Señora Pontón, escoitei con moito interés toda a súa intervención, incluso a que fixo pola mañá diante dos medios de comunicación. Fixo un alegato sobre a democracia, sobre votar. E esta mañá dixo con desprecio a Feijó solo ten votos. Home, señoría, pois a verdade é que sí,
a verdade é que temos votos. Por eso non me explico para que quere vostede votar. Porque si despreza os votos, despreza os votos cando non lle cadran as contas a vostede nas votacións. É sorprendente, señora Pontón, que diga que o presidente da Xunta solo ten votos. É unha frase que queda resumido a posición do BNG neste debate do Estado de Autonomía. A partir desde aí, señora Pontón, todo o que dixo, na miña opinión, é absolutamente respetable. Pero tamén é, na miña opinión, equivocado. Fala vostede de que os orzamentos do Estado para Galicia son insuficientes. Tamén o dixo o deputado Leiceaga. 920 millóns do Ministerio de Fomento. O 11% do total do que invirte o Ministerio de Fomento en España. Galicia é a segunda comunidade autónoma en maior investimento per cápita, 307 euros por habitante, cando a media de España está no 184 euros por habitante. É dicir, temos un 67% máis de euros por habitante cada galego que o resto dos españois, e a vostede lle parece que son lamentables. O 11% do total do presuposto cando vostedes pactaban ter o 8%. Exactamente, señora Pontón, non sei de que se nos acusa. Fala vostede tamén, e falou vostede de outras cousas, como o sector lácteo. Cando cheguei ao goberno, o prezo do leite estaba a 26,7 euros. Sí, señoría. Comprendo que os que non estaban aquí, nin o sabían. Pero neste momento, está a 30,3. Esa é a gran diferenza, señoría, entre o prezo do leite cando vostedes gobernaban no rural e agora cando nos estamos esnaquizando o rural. 26,7 céntimos litro elevaban 16 meses en caídas ininterrumpidas do prezo do leite. Ahora levamos 6 meses con crecemento do prezo a 30,3 céntimos litro e resulta que xestionamos mal o asunto da leite. Mire, señoría, fala vostede de que vostedes querían crear un grupo lácteo. Nos fixemos a maior concentración de cooperativas da historia láctea de Galicia. A maior. Será porque as cooperativas creen no sector? Será porque as cooperativas se sinten agora máis seguras que antes? Será porque algo, supoño, que non faríamos mal na Consellería de Medio Rural cando fomos quen de conseguir nada máis e nada menos que cooperativas en Galicia superiores á Central Leiteira Asturiana? Falou vostede tamén dos lumes. Sempre fala vostede dos lumes, do eólico, pero de verdad que quere que recordemos os lumes? Depois me dice vostede que recordo os lumes, pero xa non quero falar dos lumes. Pero o mínimo que debería vostede facer era felicitar as brigadas que este ano, o ano da seca, conseguiron ter un excelente resultado nos lumes. É o mínimo que debería facer o BNG. Felicitar as brigadas que sin auga conseguiron un excelente resultado nos lumes. Mire, señoría, en 8 anos de goberno, que teño a honra de presidir, arderon en Galicia 30.000 hectáreas menos que nos 4 anos do bipartito. Seguiu falando vostede de outras cousas, todas respetables, por suposto, pero que non podo compartir. Seguiu falando vostede de que temos lista de espera nas escolas infantis. O apoio á infancia aumentamos un 160% o presuposto. Cando chegamos había 47 millóns, ora hai 123. Puxemos en marcha 71 novas escolas dende o ano 9, un 73% máis. A lista de espero é cero. Por que? Porque se non hai para hacer unha escola pública, poñemos un bono, o bono concilia a disposición das familias. Se vostede coñece esas familias en Sarria ou en cualquier outro sitio, díganos como se chaman, para ofrecerlle o bono concilio que teñen dereito se están ocupadas todas as plazas da Galiña Azul en Sarria. Díganos como se chama para seguir traballando por eles. ...22.999 plazas en escolas infantis financiadas con fondos públicos. Máis de 3.000 bonos concilia. Resultado, lista de espera cero. Temos un incremento do 80% nas escolas infantis. Pero, señora Pontón, que máis dá que vostedes levaran as escolas infantis antes? E iso antes de
plantexar a comparación, mire ben os datos das súas xestións, igual co eólico. Pero, señora Pontón, vostede que vai a ser unha grande política no nacionalismo galego, pero verdad que vai a seguir defendendo vostede o eólico dos seus maiores? De verdade que vai a decir ahora aquí na Cámara que o sistema eólico do BNG é o gran proxecto de futuro da señora Ana Pontón? Sí, señorías, sí, señorías, o importante é que cada un pode falar, aínda que non sepa do que fala. Porque a empresa que acaba de ser citada levou 0 megavatios no concurso eólico. Pero non importa, señoría, non importa, porque eso é o de menos. Que máis dá? Que máis dá si vivimos de eslogans? Vivimos de eslogans e de frases feitas. O único sistema, o único concurso eólico que declarou, que quedou declarado ilegal, foi o concurso eólico do bipartito. Estou vendo as caras de algúns deputados socialistas que estaban aquí, daquela. Estou vendo as caras dos deputados socialistas cando os do BNG saían en rolda de prensa e decían o presidente da Xunta, eso sí que era respeto hacia a presidencia da Xunta, que si se quería enterar da adxudicación dos eólicos que consultaran a página web da Consellería de Industria. Señora Pontón, non siga vostede polos temas eólicos, ni polos temas do leite, ni polos temas do lumes, porque realmente vaise queimar. E non o pretendo, eu digo con absoluto respeto. Tamén, como levaron a Consellería de Industria, pois queren falar de innovación. A vostede lle dá exactamente igual falar de innovación. Queren falar do lácteo, queren falar de innovación. Pois mire, falemos de innovación, señor Leiceaga. É que o señor Leiceaga tamén falou de innovación, señoría, se non lle importa, para contestar os dous. Grazas. Pois mire, falando de innovación, que é o contrario do cacao, pois a Estrategia de Especialización Inteligente que veo aquí o Comisario Europeo a presentala son 907 millóns de euros en proxectos de innovación cun investimento público de 540 millóns de euros. O gasto en I+D en Galicia creceu un 4% entre o ano 13 e o ano 15, 4%. Somos a quinta comunidade autónoma de maior crecemento, sí, señor Leiceaga, vostede que lle gustan os números, comprobará que somos a quinta comunidade autónoma de maior crecemento en I+D desde o punto de vista privado. E desde o punto de vista público, entre o ano 13 e o ano 15, somos a segunda de maior crecemento. A segunda. Señor Leiceaga, fágame caso a mí, que non teño ningún interés en trabucalo. Eu podo asegurar, ningún. Non teño ningún interés en trabucalo, entre outras cousas, porque vostede sabe que non teño ningún interés en que vostede se trabuque. A compra pública innovadora somos, nada máis e nada menos, o 40% total de España. Compra pública innovadora, 112 millóns de euros, dos 293 investidos a nivel estatal. En o período 14-20 vamos a investir 100 millóns de euros en compra pública innovadora. Non digo eu, señor Leiceaga, que nos anos anteriores, o 13, baixáramos en I+D máis I, non o digo. Pero o que creo que é correcto decir é que no 13, no 14 e no 15 estamos crecendo por riba da media española de unha forma importante. Por último, señora Pontón, perdón esta digresión de innovación, na dependencia, tamén ten que vostede falar de dependencia porque os temas de dependencia os levaba a vicepresidencia. Pois con todos os respetos, seguro que fixeron todo o que podían, pero había 14.000 e agora hai 50.000. Vostedes tiñan 2.000 millóns de euros máis, nos temos 1.500 millóns de euros menos co presuposto actualmente e estamos atendendo a 52.000 dependentes e vostedes atendían a 14.000. Supoño que algo Galicia merece un recoñecemento e creo que merece, por suposto, un mínimo de respeto. O objetivo da legislatura son 60.000. Hoxe comprometime aquí que se aproban os presupostos do Estado, ese objetivo da legislatura o vamos a conseguir no segundo período da legislatura, no segundo ano, no ano 18. E iso, por suposto, é estar por riba da media na porcentaxe de atención á dependencia de España. Temos o triplo de dependentes atendidos, o triplo de dependentes atendidos, temos máis do dobre na ratio de atención do 36 ou 75% e temos persoas que reciben atención a través de servicios profesionais 30%.
e 6 puntos máis do 41 ao 77. Creo, honradamente, señora Pontón, que o feito de que o BNG levase cousas e está moi orgulloso delas e que non me fale prácticamente das cousas que levaba o Partido Socialista, debería vostede de revisar esos asuntos. Fala vostede da separación en aulas de nenos e nenas e se agora nos o que estamos facendo pois é algo en contra de calquer plantexamento democrático simplemente por facer o que facían vostedes cando estaban no goberno, que era manter esos concertos. Sí, señoría. Sí, os 4 anos mantiveron os concertos. Todos. E de feito, hai grandes alcaldes en Galicia que se pasean por esos centros e que acudan a todas as súas festas. Sí, sí. Pregunte vostede nos escanos de arriba, xa verás como lle dicen que sí. Señora Pontón, pregunta vostede, ou afirma, non o sei, que o grado de execución orzamentaria das axudas de violencia de xénero é do 34%. Señoría, o ano pasado o grado de execución deste tipo de axudas foi do 98%. 98%. E vamos a executar todas aqueles que se solicitan. Neste momento temos o 73%, o doble do que vostede di. Pero se hai máis solicitudes, temos que ampliar o crédito para atendelas. Por iso quero tranquilizala en relación a este compromiso. E por último, señora Pontón, a vostede que lle interesa a Galicia, dice que Galicia está cada vez peor, non sei quen é, porque non se debe de confundir como está un partido a como está o país. Son cousas distintas. Digo que, desde o punto de vista da converxencia con España, estamos na mellor posición dende que hai estatísticas. No ano 2008 o PIB per cápita de Galicia era 87,4% da media española. No ano 2016 é do 89,1%. Señor Leizaga, a pesar desta crise, a pesar de que non temos proxecto, a pesar de que non temos política económica, a pesar de que todo o que facemos mal, resulta que en termos de converxencia estamos na mellor época da nosa historia económica. Señoría, menos mal que non o facemos ben. Menos mal que non o facemos ben. Falando de migración, outra das grandes publicidades, Galicia foi en 2016 a comunidade autónoma con menor taxa de migrantes de España. As saídas de Galicia representaron o 0,8% do total da población frente ao 1,5% da media de España. Galicia é tamén a comunidade onde saen menos mozos en proporción á poboación desta idade, de 16 a 34. O 2,3 fronte o 3,3 de media de España. Pero o saldo migratorio acumulado, dende que chegamos ao goberno en plena recesión económica dende o ano 9, é positivo. Se collemos todas as persoas que saíron e as persoas que entraron, entraron 20.500 persoas máis das que saíron. Estos datos que estou dando aquí supón, señorías, que o tema de migración falemos en serio. Fixón, non é posible entenderse de nada, señor Liceaga. Estos son os datos totais. Colla como queira. Si quere coller os menores de 30, si quere coller a población enteira, si quere coller o ano 16, ou quere coller o período 2009-2016. Colla o que considere oportuno, pero non sigamos manipulando as cifras, porque senón, señorías, nadie nos vai a creer nada. Probablemente o que se pretende, que vostedes digan o que lle pete, e eu que intente traer aquí as cifras para que a xente non saiba realmente o que ocurre. Pero cando empeñamos a palabra e consta no Diario de Sesións, pido que teñan un pouco de respeto por as cifras de migración. Porque senón, señorías, non é xusto. Dende o ano 9 ao ano 16, emigraron, saliron fora de Galicia 237.000 persoas e entraron en Galicia 257.000. Saldo positivo neto 20.500. E cando collemos a población entre 16 e 34 anos,
Salieron de Galicia 101.500 y entraron 102.253. Saldo positivo 701. Entonces, señorías, ¿por qué estamos discutiendo en base a falacias de forma continuada? Por eso, señora Pontón, eu respeto absolutamente as súas propostas, pero permítame que non poda estar de acordo con elas, porque a maioría das súas propostas están distorsionadas e porque a maioría das súas propostas non se concretan desde o punto de vista das realidades. Non coñezo a proposta que vai a facer o BNG. Non a coñezo en relación co autogoberno. Non sei cal vai a facer. Veremos a que fai. Si, señoría, o que dixo vostede hoxe en relación a este asunto que é atopei, vostedes dixo que están en contra da Constitución, que están en contra do Estatuto actual, que están en contra do Rei e que están a favor de Pedro Sánchez. Bueno, como é natural, eso non crea vostede que aproxima posicións. Pero dixo que está de acordo con Pedro Sánchez porque Pedro Sánchez aceptou que hai tres nacións en España. Tres nacións como mínimo, dixo. Bueno, literalmente dixo a lo menos. Pero engadiu, nación, pero sin nacionalismo. Señora Pontón, non sei se interesa moito este modelo. Porque se o modelo do señor Pedro Sánchez é que hai nacións, pero sin nacionalismo, non sei vostede, señoría, donde vai a quedar nese modelo. Pero, en todo caso, se hai alguna proposta, señora Pontón, por suposto, a nós nos interesaría coñecela. Sobre todo, se é proposta que reformar o que hai, pero cumplindo o que hai, aceptando o que hai, e partindo do que hai, buscar métodos de reforma e de ampliación no seu caso. E, por suposto, señora Pontón, no momento oportuno. No momento oportuno. Non por correr antes se chega antes, senón por correr millor. Señor Leiceaga, con todos os respetos, díxome vostede que este era un ano perdido despois das eleccións. Realmente non sei a que se refería vostede. E o digo con absoluta cordialidade. É un ano perdido para quen? Señor Leiceaga, para quen? Nos, humildemente, estuvemos traballando durante este ano. Xa sei que cando baixamos o imposto de sucesións en Galicia era absolutamente injusto, pero agora que o baixan en Andalucía é absolutamente progresista. Pero xa estamos acostumbrados a eso. Dice que non se pode ter un cargo na Xunta e un cargo no partido. Home, señor Leiceaga, eu non sei exactamente que quere dicir eso dentro do seu partido. Pero falar do señor Rodríguez Miranda, que é o secretario xeral de Migración, que levaba os temas de migración no partido, e a vostedes oi parece mal. Home, o que sí nos parece sorprendente é que na primeira, na historia da diplomacia española, a primeira vez que ocurriu de un embaixador sin embaixada para os asuntos de migración foi o anterior secretario xeral do Partido Socialista de Galicia. Eso sí que nos parece sorprendente. Si consulte os escanos e dirán o nome. Señor Cortizo, non foi secretario xeral do PSDG, as fontes consultadas acreditan que non é así. Bueno, que digan exactamente o que foi, que digan exactamente o que foi, o que sí sei e que era nada máis e nada menos que embaixador para a emigración sin embaixada. Señor Leiceaga, verdad que ás veces un ten que pensar as cousas antes de decilas? Sin dúbida. Eso sin entrar de como se repartían cheques en man cando vostede era portavoz do Partido Socialista en Buenos Aires. E costou o cese... Sí. Non, vostede non, en ningún caso. No. Señor Leiceaga, tengo un grande respeto por él. Digo que en ningún caso, digo que cando era portavoz do PSOE, había cargos do Partido Socialista que repartían cheques en man en Buenos Aires. Vire vostede a Meroteca e o presidente da Xunta daquela tivo que cesar a ese cargo. Non se preocupe, señor Leiceaga, teño boa memoria, estaba no escano da oposición. Señor Leiceaga, dixo vostede que non tiñamos modelo económico, que non temos modelo industrial, que non temos modelo para os sectores primarios, que non temos un modelo para a industria, verdade que sí, pero eu atopei Galicia caendo o PIB 4,5 e agora está crecendo por riba do 3.
Atopamos unha Galicia que destruía 50.000 postos de traballo no último ano e agora crecimos máis de 19.000 postos en afiliacións á Seguridade Social, dato de setembro. Atopamos unha Galicia donde as exportacións caían o 20% e agora levamos récord de exportacións no ano 13, 14, 15, 16 e estamos a punto de conseguir o 17. Chegamos a unha Galicia donde o índice de producción industrial caía o 3,8% e agora resulta que os pedidos están por riba do 9%. Chegamos a unha Galicia onde o índice de vendas do comercio baixaba o 3,8% e agora está subindo o 2,5%. Dixo vostede tamén que non tíamos un calendario parlamentario, que só leváramos unha lei remitida á Cámara. Son 4, señor Leiceaga. A lei de orzamentos, a lei de medidas fiscais, a lei de crédito extraordinario e a lei de protección e benestar dos animais de compañía de Galicia. Son 4. Eso sí, eso non lle parece... A lei dos orzamentos, como non é necesario aplicarlas de outros concellos, pois é un tema menor. Eso é un tema menor. Pero... o que máis me gustou da aproximación ao Partido Socialista nesta nova etapa foi escoitar motivadamente porque vostedes votaron non despois de aceptar 80% das enmendas á Lei de Protección e Benestar dos Animais de Compañía en Galicia. Dixeron que estaban en contra das touradas. Señores do Partido Socialista Obreiro Español, pero de verdad que vostedes están en contra das touradas gobernando en Sevilla, gobernando en Mérida e gobernando en Toledo? Pero a quen queren engañar? Vostedes pensan que os galegos somos parvos, que o Partido Socialista está en contra das touradas, pero de verdad que creen que estamos dispostos a aceptar esta proposta? Sí. Pues nada, señoría, claro que sí. Eso se chama ter un proxecto cohesionado. Sin dúbida, as cousas que aprendimos todos os días, pero mire, remitimos ao Parlamento, señor Leiceaga, a Lei de Portos, a Lei de Espectáculos Públicos e a Lei de Implantación Empresarial. Ten posibilidades de aprobala. A nós nos gustaría aprobala con vostedes, porque iríamos máis rápido, son 3. Levamos xa 12. Perdón, levamos 7. En este Parlamento hai 7 leis. E vamos a remitir 12 máis. Si quere, lle dou os datos, pero probablemente o poda vostede ter interese e os dou personalmente. Señor Leiceaga, a única vez na historia da Comunidade Autónoma que pactamos o director da Radio Televisión Galega foi na legislatura do ano 9. No ano 9 pactamos o director. Depois resulta que pasou o que pasou. E resulta que as persoas coas que pactei o director da Radio Televisión Galega do Partido Socialista foron mudando. E despois a que estaba co que pactamos deixou de estar e veu outra. E despois veu outra desa outra. E ora resulta que non sabemos quen vai a vir. E a pregunta é, e eu que teño que facer? Pactar con cada un de vostedes cada ano o director da Radio Televisión Galega ou profesionalizar a Radio Televisión Galega que o canle de maior audiencia autonómica de España? Non lle parece, señoría, que eso é máis axeitado que andar modificando constantemente en función da proposta? E fixemos un estatuto profesional e corresponde exclusivamente ao Consello de Administración da CRTVG, na a fixación dos principios reitores da programación, a creación do estatuto profesional, aprobou as normas para inserción de publicidade nos medios públicos galegos. Dispón esa CRTVG, que vostede non lle gusta, de un mandato marco, de un plan anual de actividades, de un orzamento aprobado todos os anos, e por certo, sin déficit, e un plan xeral de actuación da corporación ata o ano 2019 publicado no portal de transparencia. Señor Leiceaga, non llevou a concretar en que consistiu aquela negociación da CRTVG e o que me propoñían, porque creo que eso non é respetar a CRTVG nin os periodistas da CRTVG. Por eso creo que deberíamos de, polo menos, de decir, mire, a vostedes cambiaron de opinión e agora non lles gusta o director que se pactou. Estou de acordo. Pero non me diga que non se pactou o director, porque eso, honradamente, non yo podo admitir, señor Leiceaga, porque é falso. Vamos concretando, señorías, pero decir que non temos modelo social, a verdade é que é injusto, porque neste momento hai máis servicios públicos, servicios sociais públicos que en ningún momento da historia de Galicia. Decir, señorías, que non apoiamos a infancia ou que a renta de integración social é cativa, cando neste momento non hai lista de espera na Xunta para cobrar a renta de integración social.
Decir, como dixo algún portavoz, que estamos nunha situación de inatención da pobreza enerxética é simplemente falso, porque a comunidade autónoma que está atendendo o tique eléctrico é Galicia, porque a comunidade autónoma que está buscando vivendas para xente que ten problemas de desafiuzamento é a comunidade autónoma galega, eso sí, sin ninguna axuda por parte de ningún concello das cidades galegas, eso sí, sin ninguna. Pero, como é lógico, señor Liceaga, creo que non é xusta esa referencia, e por eso pido que se concrete e que se volva a revisar. ¿Vostede lle parece mal que as cotas desde o ano 12 no ámbito da pesca subieran un 40%? ¿Y lle parece inexitado que desde o ano 16 o volumen de venta subiera un 20% en volumen, 76 millóns extras en lonxas, atopando 500 millóns de euros en valor? A descarga en lonxa, 500 millóns de euros, a mellor cifra nos últimos 20 anos. 8 millóns de metros cuadrados de zona de marisqueo recuperados, e temos que recuperar 10 millóns máis ata o ano 2020. O cerco incrementou o volumen de descargas en máis dun 50% e o valor económico nun 15%. Igual que no agro. Dice vostede que está mal o viño, que están mal as patacas, perdón, as castañas, que está mal o lácteo creo que respondín. Pero de verdade que o incremento ao 64% das exportacións de viño, eso a vostede lle parece pouco. A colleita de castaña, con independencia das dificultades que temos desde o punto de vista dos castaños, lle parece pouco a pesar das dificultades nas árbores e das dificultades que estamos tendo desde o punto de vista de todos os patóxenos que se están invadindo, lle parece pouco. Novas leis para mellorar a potención do agro, a lei de mellor estrutura agraria e a lei de montes. Pagamos menos impostos no agro galego que ningún outro agro de España. Aumenta o apoio a modernización e incorporación de mozos, máis de 1.100 en modernización de explotacións. Melloramos a calidade e as infraestructuras viarias, que dixo que non facíamos, 36 millóns de euros en infraestructuras viarias no rural. Non creo que sexa razonable decir que no sector do viño, que se incrementa entre o ano 11 e o ano 16 un 8,8% a produción e un 68% o volumen exportado, e parece incorrecto. O que estemos neste momento na maior produción láctea da historia de Galicia, 366.000 toneladas, un 16,4% máis que nos últimos 6 anos, e co prezo superior a 30 céntimos o litro. Triplicamos a produción na agricultura ecolóxica, e a facturación conxunta da industria da madeira medrou máis dun 11% no ano 15. Seguro que podemos facer máis, seguro, pero o emprego no sector primario aumentou un 12% no ano 16. E o que vai de ano levamos 3.298 afiliacións máis no sector primario, no sector do agro exactamente. Por iso, señor Leizaga, creo que non é xusto o que vostede nos plantexa desde o punto de vista que non temos modelo, porque realmente sí temos modelo. Pode ser discutible, pero que estamos mellor do que estábamos, señor Leiceaga, en todos os parámetros a resposta é que sí. Dice vostede que tampouco temos proxectos industriais. Na automoción, 3.000 millóns de euros e 10 anos de traballo. No naval, despois do tax lease, temos unha cadea de contratos de máis de 2.300 millóns de euros. En Navantia, señor Leiceaga, vostede estaría de acordo en desbloquear no Parlamento un contrato para Navantia? Estaría vostede de acordo en desbloquealo? Podemos falar disso? Vostedes non van a apoiar o presuposto. Se non hai presuposto, non haberá consignacións presupuestarias. Pero podemos desbloquear un acordo para Navantia e habilitar un crédito para Navantia e poder así retomar a carga de traballo en Navantia, ademais da que ten neste momento. Señor Leiceaga, unha proposta bastante razonable. Dixo vostede que levamos 8 anos de retraso co AVE. A que data se refire vostede? Pregunto, porque si se refire vostede a que pactamos con ministro socialista, o único que falaba en serio de AVE a Galicia era o ano 2015. Por lo tanto, señoría, non sei exactamente. É verdad que hai un ministro socialista na época, en 1988, que dixo que o AVE chegaría a Galicia en 1993. Non vamos a nomear o ministro porque todos sabemos quen é.
Por lo tanto, a efectos de algún ministro socialista, OAVE estaba comprometido en el século XX. No me extraña, señoría, que usted lle fallen las contas en saber desde cuándo no hemos concretado OAVE. 1.100 millones de euros de investimento en infraestructuras hidráulicas. 1.100 millones de euros. A mitad de los galegos tienen un nuevo sistema de depuración, 50% de la población. 600.000 galegos tienen un nuevo sistema de abastecimiento de agua. E melloramos en 7 puntos la calidad de las masas de agua en nuestra comunidad autónoma. No creo que sea un balance inadecuado para un gobierno que tiña 2.000 millones de euros menos cada año. Hicimos un gran esfuerzo. Pregúntenle ustedes en Ourense, pregúntenle ustedes en Vigo, pregúntenle ustedes en el saneamiento integral de Ría de Ferrol, pregúntenle ustedes en la depuradora de Bens. Tenemos que seguir, por supuesto, un emisario submarino de Praceres, 15 millones de euros, o inicio de ejecución de Nova Edar de Riancho, comprometida y aprobada, 14 millones de euros. O inicio de ejecución de Nova Edar de Santiago, comprometido financiamiento, 60 millones de euros. O inicio de ejecución de Edar de Burela, 8 millones de euros. O inicio de ejecución por fin de Malata en Ferrol, después de ponernos de acuerdo con el concello, 7 millones de euros. A fase 2 y 3 de saneamiento a Ría de Pontedeume, 4 millones de euros. A realización del proyecto de Nova Edar de Foz, 8 millones de euros. Claro, señoría, que seguimos haciendo obras. No tenga usted ninguna duda que seguiremos haciendo. O aposta por el emprendimiento desde que comenzamos la legislatura crearonse en Galicia 3.628 empresas. Eso dividido en el número de días son 12 empresas creadas cada día. 12 empresas creadas cada día. E 28.500 nuevos afiliados a Seguridad Social desde que comenzó la legislatura. A algunos les parecerá poco, pero creo que deben de conocer estos datos. E por eso me sorprende, señor Leizaga, que usted suele ser bastante cuidadoso con los datos, que en este caso, la verdad es que me sorprendió, porque no era o cuidadoso que está usted acostumbrado a hacerlo. Dice que a educación vamos bien, que los profesores son vos, pero sin embargo en el plurilingüismo vamos mal. ¿Será porque los profesores de inglés son malos y el resto son vos? No lo sé. Pero si educación va bien, o fracaso escolar va y show, de una forma histórica. Estamos por arriba en conocimientos. No informe PISA 12 de España, resulta que el problema tenemos con los profesores de inglés y con los 500 auxiliares de conversa. Imagínese usted el problema que teníamos con inglés cuando no había ningún auxiliar de conversa. Y a sanidad. Señor Leiceaga, si quiere usted hablar de sanidad, de usted comprenderá que siempre me topará a favor. Siempre a favor. Tengo usted aquí un documento interesantísimo, que es la propuesta de ordenación sanitaria de Galicia. Y supongo que usted maneja este documento porque era su propuesta. Propuesta de ordenación sanitaria de Galicia, octubre 2008. Permítame, señoría, que solamente fale de una folla de ese documento que queda a disposición del presidente. Lo digo porque ahora que va a acabar la campaña del Partido Socialista ya no necesitan enganar ustedes más en las áreas sanitarias. Ahora acabó la campaña, ahora cada uno, como es natural, pues repartirá sorte. Pero creo que asiente do Barco, asiente da Mariña, asiente do Salnés, asiente de Monforte, asiente de Berín, asiente de C, necesita conocer a verdad. Y a verdad es que ustedes proponían 7 áreas sanitarias, las mismas que ahora. Leo, textual, área sanitaria de la Coruña, hospital de Coruña y hospital de Xunqueira. Área sanitaria de Ferrol, zona sanitaria de Ferrol y zona sanitaria da Costa. Señores de Lugo, que saiban que os de Burela iban a Ferrol. Resulta que os de Burela no pueden ir a Lugo, pero tienen que ir a Ferrol. Propuesta do Partido Socialista Obrero Español documentada no ano 2008. No ano 2008. Señorías, área sanitaria de Ourense, Ourense, Berín y Valdeorras, correcta. Área sanitaria de Pontevedra, Pontevedra y Osalnés. Y área sanitaria de Vigo, Vigo. Total, 7 áreas. Hay una gran diferencia. Nosotros de Burela no nos mandamos a Ferrol. Por tanto, señor Leiceaga, ahora que acabó la campaña, ¿de verdad que merece la pena seguir intoxicando a xente coa sanidade? Pero ¿qué es lo que quiere pactar? Que los hospitales sigan manteniendo los servicios que tienen, pactamos. Que los hospitales sigan con los planes de reforma y de ampliación, pactamos. Que los profesionales se puedan mover en toda área, pactemos.
Si é o que pretendemos, señor Liceaga. Le vamos traballando así. Vostedes xa o querían facer no ano 8 e nos le vamos traballando así dentro do ano 10. Non hai ninguna novidade. Por tanto, para que engañamos a xente? Se a xente ao final se dá conta de todo. E a xente sabe perfectamente que eso non merece a pena ser engañada. Remato, señor Leiceaga, eu tamén estou preocupado polo norte de Portugal, por suposto. Claro que sí. Pero dixemos antes que nós non queremos que Galicia sexa un lugar de low cost desde o punto de vista salarial. Claro, efectivamente. E, por tanto, temos que competir con unos salarios máis altos. Hai unha diferencia en custes salariais que é innegable. Hai unha diferencia en maiores incentivos europeos porque teñen un 75% por debaixo do 75% da renta media europea e teñen 10 puntos máis de incentivos europeos. E nos temos que competir. E lle propoñemos pactar a lei de implantación empresarial. Mire, teño aquí a tabua que está a súa disposición dos salarios de Portugal. A tabua de salarios de Portugal, a diferencia do custe promedio anual en persona, é un 53% inferior en Portugal se o comparamos cos convenios equivalentes aquí. No metal, un 50% de menor salario en Portugal. En oficinas de despachos, un 54% menos. En comercio, un 56%. En transporte, un 53%. É dicir, o coste medio salarial é un 53% menos en Portugal que aquí. Temos que competir deso, señor Leiceaga. E as achegas á Seguridade Social por parte das empresas son un 7,2% menos en Portugal que aquí. Con isto temos que competir. Que se nos pide? Que propoñamos unha baixada de todos os salarios en Galicia. A que non, señor Leiceaga? Entón, por que non estamos de acordo en impulsar empresarialmente Galicia? Por que non estamos de acordo en que se a Xunta rebaixa os seus impostos, que o rebaixen tamén os concellos galegos? Por que non estamos de acordo, señor Leiceaga? Eu estou a favor. Por que vostede non quere pactar esa lei? Non entendo exactamente cal é a proposta, pero, dende logo, nós vamos a seguir traballando porque ese é o noso objetivo. Señor Leiceaga, estou de acordo con vostede en que se en España se quere modificar a organización territorial, eso se necesita un referéndum. E necesitamos un referéndum onde votemos todos, absolutamente de acordo. Nin enmenda, nin raspadura esa proposta. Totalmente de acordo. E vostede agora rescata a Comisión da Reforma do Estatuto. Vamos a ver exactamente que o que dicen os líderes do Partido Socialista en relación a este asunto e podemos falar dese tema, se lle parece. Eso sí, vostede cree que é o mellor momento para facelo neste momento? Sí, vostede cree que é o mellor momento. De eso creo que tamén deberíamos de falar. Si este é o mellor momento para plantexar unha reforma estatutaria para Galicia, si é o mellor momento. Eu recordo que cando estaba de moda modificar todos os estatutos de autonomía, todas as comunidades autónomas o modificaron salvo dous, Euskadi e nós. Como lle foron os demais e como non lle foron Euskadi e a nós? A verdade, señor Leiceaga, é que a historia non ven acreditar que aquelas cláusulas que firmábamos e aquelo que aprobarei o que veña do Parlamento, eso lle foi ben a Cataluña nin a España. Dende logo, en Galicia, señoría, mantemos o sentiviño que é bastante importante. Xa sei que nós somos galeguistas. En Cataluña tamén eran catalanistas. Deixaron de ser catalanistas e se convertiron en nacionalistas. E agora deixaron de ser nacionalistas e se convertiron en independentistas. Si queren catalanismo, que veñan para aquí. Porque o catalanismo en Galicia se chama galeguismo. E por iso podíamos chegar a ese acordo para avanzar constantemente. Remato. Eu non son capaz de contestar a un discurso tan fraternal e tan amable por parte do portavoz de Marea. Non son capaz porque tomei notas, pero claro, tiña que apuntar separatismo, cobertura do móvil, emoticonos, whatsapps, velutinas no barco, en fin, comprende vostede que se quere vostede falar en serio, isto é unha tribuna seria, isto non é un meeting, isto non é vir aquí e falar cun os colegas, señor Villares. Este é un tema serio. Entón, se vostede se toma a broma ao Parlamento, o que lle pasa é que cada vez no seu partido toma máis a broma.
Si vostedes se toma a broma a xustiza, o que lle pasa é que na xustiza cada vez o toma máis a broma. Porque, como dixo de unha forma brillante o portavoz do partido mayoritario, o que vostede veu a falar aquí de que as leyes son injustas e que vostede está na política para facer leyes xustas, e, dende logo, para que conste con letras grandes na súa biografía. Vostede ven a política a facer xustiza, e sai da xustiza para cesar a injustiza. Eso é o resumen resumido. É dicir, vostede, cando dictaba as sentenzas en base a leyes injustas como de asafizamento, por que as dictaba? Vostede, por que mandaba a policía que saliran da casa a xente que tiñan embargado o piso? Por que? Resulta que ahora culpa é da policía por cumplir unha sentenza dun xuiz. Ese é o problema. Mire, é que non é fácil tomalo en serio. E o problema é que non tomar en serio a alguén é moi difícil poder facer un discurso contradictorio. Se vostede lle dá igual. Fala de que non se executou o presuposto. 100,9%. Lle dá igual. Dice que hai máis paro juvenil, menos paro juvenil que cando chegamos ao goberno, menos paro juvenil que a media de España. Dice que non facemos nada de os afizamentos. No, solo 4,5 días unha vivenda. Puso a Xunta a disposición. Dice que o Consello Xeral do Poder Judicial incrementa, según a estadística do Consello Xeral, os desafizamentos en Galicia. Acabamos de ver o dato. O Consello Xeral do Poder Judicial di que no ano 2016 baixou un 39% os desafizamentos en Galicia. E que inventa a propia cifra do Consello Xeral do Poder Judicial. Entón, exactamente que é o que temos que tomar en serio en relación a ese asunto. E por último, intenta darnos leccións de débeda pública. Señor Leiceaga, señora Pontón, resulta que Marea está preocupado pola débeda pública. Galicia é a comunidade autónoma que menos incrementou a débeda pública dende o ano 8. Galicia está agora entre as comunidades autónomas menos endebedadas de España, e cando cheguei era a cuarta con máis débeda de España en relación ao PIB. E agora somos a cuarta con menos débeda de España. Se tivéramos a media de débeda do resto das comunidades autónomas, teríamos 3.500 millóns de euros máis de débeda. E depois me dice que non gastamos o diñeiro e cada vez que temos que incrementar a débeda. Pero o discurso económico do señor portavoz de Marea, de verdad que eso non aguanta simplemente unha tarde, como diría un ministro socialista. Vostede lle pasan unos datos, os lee e se queda tan campante, e depois ven aquí a dar leccións de débeda, de economía, de xustiza, de ética, de política, de democracia. É cando menos sorprendente. Dice que foi non sei que me dixo, seguro que unha cousa amable, como é natural, pero que foi unha persona imprudente falando do golpe. Señoría, si que lle recordo que dixo vostede ante a moción de censura en Sanxenxo, que era unha moción de censura golpista. O sea que en Sanxenxo, por gobernar o partido que gaña as eleccións, é golpista. Señor Villares, verdad que con que siga así non o vamos a tomar en serio, pero xa non o vamos a tomar en serio o seu grupo, e que non vamos a tomar en serio ninguén. E iso é un problema, e é un problema serio porque, como vostede se pode imaginar, a mí me gustaría poder falar de algo con vostede. Me gustaría poder falar de algo con vostedes, porque evidentemente un mínimo deberían de ter vostedes de discurso, pero é que non son capaz de concretar exactamente de que queren vostedes falar, salvo, como é lógico, dunha emenda a totalidade. Vostede ven aquí como gran xuiz para decir que todo lexislado é injusto. Vostede tivo que abandonar a xustiza para facer xustiza no poder legislativo, e que todos os seus compañeros están dictando sentenzas manifestamente injustas pola mañá e pola tarde. Silencio. Pois ben, din que falei de Cataluña, os mesmos que empregan os seus cargos de alcaldes para pedir referendos de independencia en Cataluña, os das mareas, dicen que eu falei moito de Cataluña.
Os vemos que van allí a pedir un referéndum. Os tres tenores. Alcalde de Santiago Dixit, os tres tenores que van allí a falar de independencia. Resulta que eles poden falar de independencia e o humilde presidente da Xunta de Galicia non pode falar de Galicia, do que se xoga Galicia no Estado das Autonomías. Pero que tipo de democracia queren os que dan por boa unha votación como a do domingo? Poden discrepar, poden protestar, poden lallarse, poden dicir que queren votar con garantías, pero realmente, que tipo de democracia queren aqueles que dan por boa unha votación que é realmente un absoluto pucherazo? Sen control, sin garantías. Ese é o preludio do réximen antidemocrático do pensamento único en Cataluña que vostedes avalan. Saltáronse todas as leis, a Constitución, o Estatuto e a propia lei que eles aprobaron de forma antidemocrática no Parlamento de Cataluña. E aínda que foi desbaratado e invalidado ese referéndum, agora dan por bo ese resultado e nos dicen que, ollo, nas próximas horas será declarada a independencia unilateral de Cataluña. E vostedes ven aquí a defender esa postura. Vostede como galego ven aquí a defender esa práctica política. Non é certo o que queremos votar, porque o que queren realmente é unha coartada contra as súas ilegalidades. Non lles interesa para nada o que pensa a xente. Se de verdade o obxectivo era que votaran os cataláns, hoxe estarían falando que non lle deixaron votar e que queren volver a convocar un referéndum para poder votar. Pero non, están aceptando que ese resultado é o resultado que lexitima nada máis e nada menos que é un período constituinte para consolidar e nacer a República de Cataluña. Dando por bo o resultado dese pucherazo, iniciamos un novo réximen en Cataluña. Señores de Podemos, a min non me gustou nada o que pasou o domingo, veixo que a vostedes sí. Non debería ter pasado nunca, porque nunca deberíamos de chegar a esa situación. Nunca debería terse feito ese plantexamento inicial por parte dos PIPs independentistas. E menos aínda se debería ter continuado despois de ter sentenciado como ilegal polos xuíces os seus excompañeiros, que teñen que dictar sentencias injustas. E o peor de todo, nunca se debería ter manipulado o lexítimo sentimento dunha parte da población para enfrontala a outra. Realmente, que se pretende? Se pretende que a clase independentista catalana siga no poder para sempre. O que se pretende é que os bis independentistas, que non só lle mentiron a Cataluña, senón que dividiron o pobo de Cataluña, están utilizando a ese pobo para conseguir os seus fins. Non queren o mellor para o seu pobo, porque un presidente que quere o mellor para o seu pobo non pode dividir o seu pobo. Pero é que nin siquiera queren o mellor para esos ciudadanos independentistas que os apoyan, porque senón non os terían utilizado, como se están utilizando. Queren o mellor, señor Villares, para eles. O seu objetivo non é unha nación, é manter o negocio. O seu objetivo é impoñer un réximen de pensamento único. O seu objetivo é que a única garantía é que sigan mandando en Cataluña e considerando que Cataluña é un cortijo dos independentistas. É un negocio, para que? Para perpetuarse no poder. E a independencia é unha coartada para seguir no poder. E creo que nun parlamento democrático temos que decir isto para que o pobo coñeza a nosa posición, señor Villares, cal é a súa. Resulta que eu son irresponsable por dicir isto, o manteño. Ese é o meu pensamento político. Despois de reflexionalo e despois de ver como presidente da comunidade autónoma que cada vez que as comunidades autónomas nos reunimos para concretar, modificar, reformar calquer asunto, Cataluña non ven. Por que? Porque considera que non estamos a súa altura. Porque somos povos de segunda. Porque resulta que solamente esos políticos son políticos de primeira. E nós somos políticos de segunda. Mire, señorías,
Señorías, os seus ex compañeros, os seus ex compañeros da Junta Electoral Central, acaban de asinar hoxe o acordo por unanimidade da referida Xunta. Recórdolle que hai 8 magistrados do Tribunal Supremo, non designados polo goberno, senón designados por insaculación no Consello Xeral do Poder Judicial. Recórdolle que o presidente foi jefe magistrado do Tribunal Supremo, pero tamén foi fiscal xeral do Estado en tempos do Partido Socialista Obreiro Español. Vou a ler moi sistemáticamente o que di, é moi ilustrativo. El pasado 1 de octubre del 17 no ha tenido lugar en Cataluña ningún proceso que pueda ser considerado como referéndum en ninguna de las modalidades previstas por el ordenamiento jurídico, ni por el sujeto que lo convocó, incompetente, ni por la forma en que lo hizo, en vulneración de resoluciones firmes del Tribunal Constitucional y del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña, ni por su objeto, inconstitucional, ni por la notoria ausencia de toda garantía de objetividad y transparencia en su desarrollo, escrutinio y control. Isto é injusto, señor Leiciana. Vostede que bebe aquí o Parlamento, vostede bebe aquí o Parlamento a decir que estos señores, o único que dita son sentencias injustas, señor Leiciana, perdón. É, señor Villares, verdad que todo isto vostede bebe aquí a cambiarlo, porque vostede agora descubriu o mundo, desde que deixou a toga descubriu Galicia de verdade. Pero mira, nós levábamos en Galicia moito tempo xa. E os nosos pais e os nosos avós levaban moito máis tempo xa. E que non estamos de acordo que vos teña veía aquí como Mesías, Salvador, de nada, señor, de nada, señor Villares, de nada, de nada. Mire, señoría, sí. Pero por que non miramos para Galicia? Miramos para Galicia e vamos a topar un orgullo de pertenza, de identidade propia, pero tamén un respeto á convivencia. Miremos para Galicia e vamos a topar a diversidade, e a diversidade é compatible coa democracia, é compatible co respeto ás leis, á Constitución e o Estatuto, con independencia que haya xente que non lle gusten. Miremos para Galicia e verán un pobo capaz de enfrentar problemas e un pobo capaz de sair das maiores crisis económicas que temos vivido nos últimos 20 anos. Miremos para Galicia e atoparán educación. Educación que falta ás veces aquí, señor Villares. Miremos para Galicia e atoparán un exemplo e unha guía e unha pauta. Aquí neste Parlamento hai nacionalistas, a pregunta é nacionalistas de onde? Estou convencido de que algúns querían que ocurrera en Galicia o que está ocurrindo neste momento en Cataluña. E eso sí que é querer unha ideoloxía e non querer a Galicia. Deixen ese complexo de inferioridade absurda, miren para Galicia e sintámonos orgullosos do que fai o noso povo o que temos que servir. Señorías, os galegos e as galegas nos convocan a novos retos. A Xunta estará ao seu carón, fallando ás veces, sendo insuficiente outras e conseguindo en algúns casos. O que podo asegurar é que nos vamos a seguir aquí traballando polo país. Vamos a seguir defendendo Galicia e vostedes saberán onde queren estar. Nos vamos a seguir servindo a Galicia porque o noso compromiso, a nosa vocación e a nosa querencia. Por eso cada vez que algún representante político dice que Galicia lle rouba algo, vostede comprenderá que un presidente autonómico con un mínimo de dignidade o ten que denunciar. E cando un cree que está por riba dos presidentes autonómicos, cando resulta que ten a metade do apoio electoral que ten o presidente da Xunta de Galicia nesa comunidade autónoma, o mínimo que podería facer é falarlle con respeto aos demais. E cando un é presidente dunha comunidade autónoma, cando nin siquiera se presentaba a ser presidente da comunidade autónoma, cando iba de número 3 pola lista de Girona, e cando resulta que ese presidente desa comunidade autónoma non elexiu nin o seu partido nin a coalición Jun por el Sí, sino que elexiu a CUP, evidentemente, señor Villares, respeto ao povo de Cataluña absoluto, traballar pola convivencia con nosos compatriotas cataláns en absoluto, en totalmente. Agora ben, señor Villares, tenlle respeto aos que rompen as normas e tenlle respeto ao negocio do nacionalismo catalán, vostede sí.
Galicia non. Vais nada, moitas gracias.